unha etapa moi importante xa que houbo escultores, pintores e escritores moi relevantes. A escultura. Na escultura empregaban a madeira e destacaban Gregorio Fernández e Francisco Salcillo. Pintura. A pintura caracterizouse polo realismo e destacaron Diego Velázquez, o Greco e Francisco de Goya. A literatura. O autor máis importante foi Miguel de Cervantes, pero tamén Francisco de Quevedo, Lope de Vega e Pedro Calderón. Na ciencia creáronse observatorios, museos e xardíns botánicos. O Renacemento tivo orixe en Italia. Inspirábanse nas obras gregas e romanas. Barroco. Naceu en Italia. Empregaban liñas curvadas e adornos nas fachadas. Neoclacismo. Liñas rectas e sinxelas. Serenidade, equilibrio e orde. Arte clásica grega e romana.